Saúdos, ¿cómo están? O alcalde de Santiago asegurou onte que antes de que remate o ano coñecerá o destino da nave 5 da Praza de Abastos. Ese anuncio é recollido con escepticismo por os vendedores do mercado. Lembran que o proxecto leva moitos meses parado, o que supuxo non sacarlle rendabilidade a un investimento na época na que máis se podría facer o brand. E aínda que Martiño Noriega cree que se están achegando posturas sobre a utilización do recinto, os usuarios da praza aínda non o teñen nada claro. Toda unha nave da Praza de Abastos para un único negocio de hostalería. Este é o aspecto que presenta a día doxe a nave 5, un espazo infrautilizado despois dun gran investimento. Por iso, os vendedores do mercado reciben con escepticismo as promesas do alcalde de ter unha solución pro recinto antes de que acabe o ano. Non acaban de entender que a cousa non estivera xa amañada para aproveitar o tirón turístico do brand. La verdad é que xa perdemos o brand, que foi unha época importante, e bueno, xa se perdemos as navidades tamén podemos pechar directamente. A ver, é un proxecto que xa está rematado desde bastante antes do brand e que xa hai que dar unha solución para un lado ou para outro. Eu penso que a unha que se puxeron ao tema deberían de ou inaugurarse ou non sei, vamos, xa que se inverteu aí pensando en eso, non sei se é para ben ou para mal, pero deberían tomar unha decisión, digo eu. Un di primeiro que sí, agora estes ben din que non, invirtese aí moito diñeiro, pois non sei para que. Non dá arrancado, non sei con que fin, semejante inversión que se fixo, primeiro cando estuveron co tapeo, valía. E agora, sin embargo, fíjate todo o que foi no verano, estuvo sin darlle uso. Que non entendemos o porqué, pero bueno. O que os vendedores non acaban de ter claro é cal debe ser o uso que se lle dea a nave 5. O goberno local rexeita que sexa un espazo hostaleiro e pensa máis en alternativas que permitan atraer clientes para a Praza de Abastos. As negociacións ca xerencia do mercado están en marcha e os praceiros á espera. A ver, eu penso que neste mercado está bastante claro o que se quería ser, que non era ser un mercado hostelero como pode ser San Miguel ou a Boquería, pero sí ter unha pequena aportación donde a xente fixera o consumo final do produto da plaza. Esa era unha idea que había dende fai anos no mercado, eu comparto totalmente e penso que os que mellor funcionan son os mercados mixtos, donde a xente, aparte de vir a mercar, pode vir tamén a desarrollar parte do seu tempo de ocio. Ali estábamos nós e xa non nos tiñan que haber sacado. Esta é unha plaza que non é un restaurante, nin é unha plaza. E agora, para min, que escarallaron todo, pero bueno. Moita xente pensa iso, que ao mellor se meten todo a restaurantes, creo que a cidade de Santiago ten moito restaurante, e a miña opinión non sei hasta que punto será boa ou non. Que usos? Nen o do tapeo, nen o resto, porque xa se está vendo que a mitad dos puestos están cerrados, non sei que pretenden poñer. E o do tapeo pasa exactamente igual, porque, aunque dicen así, logo cada un compra donde lle convén. E a mitad das cousas que están facendo no mercado non son produtos que entren daqui de comprar do mercado. Compran donde queren, principalmente a hostelería. Sexa cal sexa finalmente o destino da nave 5, os vendedores do mercado queren que ese espazo estea funcionando canto antes. Para moitos, sería vital que os seus 10 postos estean ocupados antes do Nadal para animar as vendas nesa época tan importante para os seus negocios. E a piques de rematar agosto e co mal tempo que temos nestes días, empezamos a pensar xa no novo curso, tamén no que ten que ver co turismo, porque, aínda que o brand foi moi bo, o outono podería non selo tanto, e máis tendo en conta que la Bacolla vai perder en setembro máis da cuarta parte dos voos internacionais que opera a día de hoxe. A partir do 14 de setembro desaparecerán o 28% dos enlaces co estranxeiro. Das 55 frecuencias semanais que temos hoxe en 17 rutas, pasaremos a 40 operacións. Ademais, eliminaránse os voos de Vueling a Berlín e Zurich e o enlace a Roma que opera EasyJet. Pero a causa non queda aquí, porque a medida que avance o outono, la Bacolla quedará con só 6 destinos no estranxeiro: Frankfurt, Londres, Basilea, Estambul, Roma e París. Dende o aeroporto compostelán xa non poderemos voar a partir do 24 de outubro a Ámsterdam, Bruxelas, Milán ou Dublín. A situación é preocupante, sobre todo porque os voos internacionais son os que están soportando o crecemento de la Bacolla no último ano. Só no último mes, 76.000 persoas utilizaron estes enlaces dende a terminal compostelá, o 30% do total de pasaxeiros.
Imos agora a Topazo de Raxoi, onde nestes días se fala de algo máis que de turismo. A concelleira de Igualdade, Marta Lois, recibiu esta mañá a súa homóloga na Coruña, Rocío Fraga. Tratábase dunha primeira reunión para fixar liñas de cooperación no ámbito das políticas de xénero, e que a Igualdade é unha das accións estratégicas dos novos gobernos locais da Coruña e de Santiago. As políticas de igualdade son unha das prioridades dos novos gobernos locais de Santiago e da Coruña, e por iso as concelleiras do ramo se reuniron hoxe en Compostela para explorar vías de colaboración. Para Edil Herculina, só xuntando forzas, se lle pode facer fronte ás discriminacións por motivos de xénero. O que nos estamos atopando é que, bueno, é unha aposta que se fai desde os concellos, pero temos por riba pois todas estas políticas que van máis alá da política municipal, co cual pois é imprescindible para nós pois si buscar esas liñas comuns de traballo para facer forzas xuntas, porque senón nos van a pasar por riba. Sí ou sí, non? Entón eu creo que é o momento perfecto de coller esa forza, de saber que estamos unhas e outras, e que é imprescindible, desexable, e que traballemos man a man. Sumar forzas e establecer políticas transversais son os retos dos gobernos de Santiago e da Coruña, que creen que no ámbito da igualdade aínda está todo por facer. Como hai tanto por facer e temos a sensación que nos últimos anos perdéronse oportunidades, e moitas das políticas que se chamaron de xénero foron políticas testimoniais para momentos mediáticos concretos, creo que está todo por facer. O obxectivo da igualdade é un obxectivo de política estratégica que abrangue todas as áreas políticas, de tal xeito que cando nos identificamos como un claro déficit do problema as grandes diferencias de xénero no ámbito do emprego, no desenvolvemento económico, nas áreas sociais ou culturais e, por suposto, na nosa área, estes retos e desafíos das nosas políticas é mudar e cambiar eses datos, esas situacións asimétricas, esa falta de empoderamento tamén, porque non decilo das mulleres no ámbito do espacio social e participativo. O doxe foi o primeiro encontro entre as dúas concelleiras, pero a intención é que non sexa o último. Na xuntanza tamén se avaliaron os protocolos e itinerarios existentes en materia de violencia de xénero. E xa saben que nos últimos días falouse moito da decisión do goberno local de retirarlle unha subvención á Asociación Centinelas, argumentando motivos ideolóxicos por ser esta unha organización pro-abortista. Dendo colectivo, négano, e acusan o executivo de Martiño Noriega de descoñecer o labor que desenvolven cun cento de mulleres. Pois ben, hoxe quixemos pulsar a opinión da rúa sobre este asunto, e isto foi o que nos contaron. Me parece unha decisión desacertada, ¿no?, en el sentido de que creo que es un agente social que cubre unas determinadas necesidades que hay en la sociedad, ¿no?, como es la protección a la mujer y la protección a los niños, ¿no?, que por determinadas causas pues no nacen en un ambiente pues increíble de bonanza, ¿no?, y esas ayudas pues seguramente que sean muy positivas para ayudar a su desarrollo. Ah, yo creo que está bien. Cada uno hace con su cuerpo lo que quiera, ¿no?, y no sé, está bien. Es su política, entonces hay que fastidiarse unos. Nada máis. Pero lle parece que o mellor... Non me parece serio, simplemente non me parece serio, pero coa xente que emitimos no ayuntamento é así como é. A mí me parece moi ben, se hai cartos onde se hai alguna partida para meter en outras cousas máis interesantes, pois me parece moi ben. Para mí mal, porque é unha cousa que lle pertenece igual que outro calquera, non? Pois penso que as asociacións poden subvencionarse solas, non? Pero a mí que me importa a forma de pensar do alcalde. O alcalde non ten que ter unha forma de pensar, ten que ter unha forma de gobernar, pero non de pensar. Este alcalde me tiene pinta de que va ser un pouco polémico, la verdad. Va ser así, va a ser un cambio bastante drástico, pero bueno, non sei, a mellor é lo que por onde tenemos que ir. Cambiamos de rexistro. O Concello de Monterroso acolle este sábado a segunda edición do Festival Agrogay da Ulloa, un evento que foi presentado hoxe en Compostela. O obxectivo é darlle visibilidade ao colectivo LGTBI ou no rural a través da nosa cultura. A idílica paraxe da Granxa Maruxa na parroquia de Cumbraos acollera este sábado a segunda edición do Festival Agrogay da Ulloa, un evento que pretende visibilizar un rural afectivo e sexualmente diverso. Nos pensamos e soñamos con un rural distinto, diverso e especial, ¿no? E estamos facendo e conseguindo, e a resposta da xente do rural é fantástica. Por iso isto é unha visibilidade máis, ¿no?
Música, obradoiros, activismo e asembleas destinadas a calquera que desexe desfrutar da boa cultura do país. O sea, a normalización é esa, non somos o colectivo agrogay, pero a festa é para todo o mundo, público familiar e para todo o mundo, por suposto que non vamos a poñer a estar poñendo barreiras. O sea, hai que botalas abaixo, non poñer barreiras. E como público deste festival agrogay é tamén familiar, os seus organizadores teñen deseñadas actividades destinadas aos máis pequenos. Para os nenos tamén haberá alguén que se ocupe deles, para, pois, como é nunha granxa, pois enseñarlles como funciona unha granxa de explotación leiteira, pois coas becerros, co todo, ver que teñan ese contacto tamén co mundo agrario e animal. A cita ca segunda edición do Festival Agrogay da Ulloa será este sábado 29 no Concello de Monterroso, de 11 da mañá ata co corpo aguante. O Festival Agrogay será o sábado e imos facerlles tamén unha proposta pro domingo. Nese día, o Náutico de San Vicente acollerá a quinta edición do showroom Onibá, unha cita nacida hai 3 anos aquí en Compostela. Creatividade, música e a maior gastronomía son as claves do seu éxito. Hai 3 anos, Compostela acollía o nacemento do showroom Onibá, unha iniciativa que pon en valor o mellor talento da xente nova. Ilustradores, restauradores, cociñeiros, fotógrafos, músicos e creadores en xeral daránse cita este domingo no Náutico de San Vicente, na quinta edición deste evento. Un encontro que serve tamén para que medren os proxectos presentados. Pasa algo que me gusta mucho, que se crea unha especie de networking, e al final pues siempre son oportunidades, ¿no?, para los emprendedores que están empezando, que la mayoría no tienen un espacio físico, sino que tienen una página web o ya pues del boca a boca o simplemente están empezando y están en las redes. Entonces se acaba creando una especie de networking que permite que productos destes emprendedores se acabe vendendo pois, en alguna tienda ou en algún espacio físico. Na quinta edición do showroom Onibá haberá actividades para nenos e maiores, boa música, comida servida dende unha furgoneta e proxectos moi atractivos que ata poden agochar un fondo solidario. Este año tenemos un proxecto que me encanta, que es My Little Piura, que es unha chica que se foi de voluntaria a Perú durante un tempo con unha asociación. Y al volver, pues decidió emprender y crear productos con materia prima de allí, con materiales de allí, pues como son telas, cueros y parte de sus ventas, o sea, ella sigue siendo voluntaria de alguna manera, porque parte de sus ventas la sigue destinando a esa asociación y es algo precioso. A cita ca quinta edición do showroom Onibá será o domingo 23 de 12:30 da mañá a 9:30 da noite no Náutico de San Vicente. Máis propostas aínda pro seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Meteo Galicia, chéganos de seguido as previsións do tempo pros vindeiros días. Un sistema frontal achegarase mañá a Galicia deixando inestabilidade no noroeste. Así, os ceos estarán máis anubrados no oeste e con alternancia de nubes e claros no oeste da comunidade. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas baixarán lixeiramente. No xoves continuará inestabilidade con ceos máis anubrados no oeste onde choverá a partir do mediodía. Os ventos serán do sur, moderados con intervalos fortes e as temperaturas non cambiarán.
Pro Venres agárdanse ceos moi anubrados ou cubertos con algunhas chuvias febles intermitentes que irán remitindo cara a noite. As temperaturas non terán cambios significativos e os ventos soprarán frouxos de dirección variable. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chuvias a partir do mediodía. Os ventos serán moderados e as temperaturas baixarán. A mínima será de 16 graus e a máxima de 19. No xoves os ceos estarán anubrados con chuvias febles durante toda a xornada. Os ventos serán moderados do sur e as temperaturas oscilarán entre os 17 de mínima e os 20 de máxima. No venres seguirán os ceos anubrados, pero non se agardan chuvias. As temperaturas subirán lixeiramente ata acadar unha máxima de 23 graus. Os ventos serán frouxos do sudoeste. Pois ata aquí as novas. Chega agora o Preguntoiro. Hoxe conversamos co voceiro municipal do PSOE, con Paco Reyes. Non se movan.